compañeros e compañeiras, hai uns meses celebrábamos os 25 anos de existencia do Bloque Nacionalista Galego. Hai uns meses lembrábamos que chegamos ata aquí, tal vez o mellor momento da historia do nacionalismo galego, tal vez o mellor momento en capacidade de incidencia e de transformación social, e chegamos ata este momento sin ataduras, sin os apoios nin hipotecas con ningún tipo de grupos mediáticos nin tampouco económicos ou industriais. A nosa forza é a dos galegos e das galegas. O noso motor é o amor e o compromiso co país. E para iso, sempre, cada proceso electoral o vivimos como máis importante. Así, o seguinte, máis que o anterior e sucesivamente. E hoxe non vou faltar a tradición, porque estas eleccións xerais son realmente importantes para o futuro de Galiza, máis cunha esperanza, ainda que Ruiz Gallardón di que hai que ter cuidado coa esperanza, máis coa esperanza de que temos que traballar neste proceso electoral máis que nunca, co objetivo de que as eleccións xerais seguintes non sexan tan importantes para o noso país, porque canto menos se decida en Madrid sobre o noso futuro, menos importantes serán as eleccións xerais que vivamos no noso país. E por iso temos que traballar para que nun escenario sin maiorías absolutas ser decisivos e condicionar, como xa temos feito, a política do Estado e de que Madrid non dependa a construción naval civil na Galiza, de que Madrid non dependa a seguranza viaria e marítima, as infraestructuras, os portos, aeroportos, a inspección de traballo, para poder vender o leite que producimos e producir tanta como sexamos quen, para que a nosa organización territorial, administrativa ou judicial seña aceitada a nosa realidade e non ao do Estado español do século XIX, para producir enerxías renováveis e que xenere riqueza para o noso país e benestar para os galegos e para as galegas. En suma, temos que traballar para poder vivir como galegos e como galegas na Galiza e en galego, malia que lle pese o candidato do Partido Popular, don José María Aznar. Mas tamén para evitar involucións no social, algo que, segundo nos ensina a experiencia, só o BNG pode conquerir. Para que non existan discriminacións por razón de sexo ou de opción sexual, para que todas as persoas teñan dereito a unha vivenda digna, a sanidade ou un ensino de calidade, para que nin o matrimonio, nin asistir ás procesións seña obriga por lei. En definitiva, para Galiza, a xeira que se vai iniciar o 9 de marzo vai a ser determinante para o noso futuro. Porque, aínda que non gostemos diso, a construción dun Estado plurinacional, plurilingüe e pluricultural dependerá da capacidade de incidencia do nacionalismo nas Cortes Xerais. Porque que Galiza teña un estatuto que lle permita xogar na Liga das Nacións con Euskadi e Cataluña e non descender ao regional, eso sí, a regional preferente, como pretenden algúns, dependerá da presenza do BNG nas Cortes Xerais. E tamén van a ser unhas eleccións determinantes para Ourense, para as súas infraestructuras, para que chegue o AVE sin escarallarnos a cidade, para o manteñemento dos sectores productivos, do viño e do leite, algo que durante os 4 anos a candidata socialista, no mellor dos casos, tivo esquecido. Por certo, candidata que outro día é a terceira vez que presentaban. Eu creo que é o mellor que lle pode pasar ao Bloque Nacionalista Galego, que presenten e que os ourensáns coñecen a candidata do Partido Socialista e a súa xestión durante estes anos a prol dos nosos sectores productivos, por a defensa do noso tecido industrial e para a superación do modelo caciquil que o Partido Popular, e non só o Partido Popular, ten instalado na provincia de Ourense. E que isto seña así, esa que logo que as vindeiras eleccións xerais que nos resten por viver non sesen nin tan xerais ni tan importantes para nós, dependerá de que o BNG seña determinante nas Cortes do Estado. E iso pasa por a nosa capacidade para traballar unidos, como fixemos sempre, e remando na mesma dirección. Porque, como dixo alguén, a forza do noso amor e do noso compromiso co país non vai a ser inútil. E o 9 de marzo o noso pobo terá fe en nós. Adiante.
vos coa candidata por Pontevedra, próxima deputada, e que durante estos 4 anos pasados tamén defendeu os intereses de Galiza, de Pontevedra e mesmo de Ourense. Olaia Fernández Dávila.